Comprenderás entonces como abranda a delor as pedras frías, aunque abrandar non poida, almas de ferro e peitos homicidas. Rosalía de Castro. Non calamos, Radio Castro. Cara onde imos? Esta é unha pregunta que a vos seguro a humanidade ven facendo en todo momento ao longo da súa historia, pois adoito camiñamos as atoutiñadas, abríndonos paso no escuro. Mais tal vez nunca como agora semellou esa cegueira tan perigosa para a supervivencia da especie, mergullada nunha imparable e global complexidade onde as redes de desinformación parecen arredarnos, máis que achegarnos, dun atinado coñecemento do real. Un coñecemento que deberá ir alén da ciencia e da tecnoloxía. É unha realidade que atinxe a vida cotiá de meirande parte da poboación mundial, cada vez máis súbdita dos poderes económicos e dunha escala de valores que admira a riqueza, odia o pobre e apenas se escandaliza ante a injustiza. No entanto, de tal triste condición xa nos advertiu Rosalía de Castro, cuxa obra aborda con verdade e lucidez a problemática humana, tanto no que a emocionalidade se refire como a súa dimensión social e política. Un legado, o seu, de total vixencia neste noso mundo do que cada quen, nalgunha medida, somos responsables. Un mundo que a día de hoxe produce alimentos suficientes para fornecer 1,5 veces a poboación actual e, non obstante, no que 673 millóns de persoas sofren de alimentación insuficiente, segundo os datos da FAO. Miles e miles de crianzas morren de fame ou desnutrición severa. Como definir entón esta especie que decimos humana? Tembra un neno no húmido pórtico, da fame e do frío, ten o sello, o seu rostro de ánxel, e mentras que el dorme, triste imaxen da dor e a miseria. Van e ven, adoraren o altísimo fariseos, os grandes da terra, sin que o verdo inocente a orfandade se calme dos riscos e a sede avarienta. En efecto, súa compaixón cos máis vulnerables e a denuncia da cobiza nun capitalismo salvaxe xunto a esa hipocresía que perverte o auténtico significado das palabras e do pensamento poden crear un estado de conciencia crítica que limita as accións criminais dos poderes económicos e políticos que perpetran. Ante os nosos ollos, xenocidios en Gaza, Sudán, República Democrática do Congo, Nagorno-Karabaj, Nixeria, Etiopía ou a China. Vítimas da fame e de todas as posibles formas de violencia. Milleiros de persoas foxen desas circunstancias en procura de refuxio ou de oportunidades para sobrevivir. Miran para o mar, os que noutras terras ten que buscar pan. Segundo o CEAR, 7 persoas migrantes e refuxiadas morren de media cada día no mar. Se a hospitalidade debera ser signo de civilización, como entender ese odio cada vez maior ao que chega en precariedade e desamparo? Que sociedade estamos a construir se o racismo, a xenofobia e a parofobia medran ao abeiro de discursos tan irresponsables como infames? Se un Estado non pode dar acollemento a quen nada ten ou o perdeu todo, a quen desafiuzan ou non poden acceder a unha vivenda digna, onde radica a súa razón de ser? Mais, como pagar? Como, se un non pode ainda pagar a renda? Embargaránnos todo, que non teñen esas xentes conciencia, nin ten alma. Se non reaximos fronte a esa acumulación obscena que reteñen un reducido grupo de magnates, multinacionais ou fondos boitres que dirixen o mundo, provocando desigualdade, cambio climático, explotación laboral, escravitude e guerras, veránse reforzados por respostas cómplices de resignación e servilismo que ata os desfavorecidos defenden, cativos da súa ignorancia. Semella así que vivimos nun sistema feudal, moi lonxe da declaración dos dereitos humanos ou do dereito internacional e tan preto da impunidade de clase poderosa. Así é todo, Rosalía non se resigna, e nós tampouco. Con ela queremos loitar contra o patriarcado, contra a trata de seres humanos, contra o autoritarismo, contra todas as injustizas
e a prol dunha humanidade responsable que coida da infancia e da educación humanista, aberta ao outro, ao diferente, capaz de demostrar empatía e colaboración. Falamos da bondade que é a intelixencia máis evolucionada, a que procura o ben do individuo, canda o ben da colectividade a fin de mellorar o mundo que habitamos. Porque xa nolo deixou escrito Rosalía, poeta universal, muller afouta e adiantada ao seu tempo que falou alto e claro. Sin amar calé negra esta vida e perde o sol o seu brilo.